As flores falan e o tempo canta. Cando abres os ollos é o corazón o que fala. Unha natureza tan perfecta nun mundo tan podrido, mostrando cada verso nesta letra, rapeando esta letra nun mundo perdido. Nena morta, inmigrante con oxígeno contado, unha palabra e outra, bala no costado. Noelia Castillo quiso vivir, pero tanto apretaron as cadeas que rematou por morir, pero esa valentía que ensinou, nunca perdas. Emma de 16 anos tiña, admirable foi a súa valentía, lesbiana, loitadora e orgullosa, tan forte que non aguantaron esas esposas. Serine Valle, inmigrante forte, a rendición nunca estivo no seu bote, sobrevive a pesar dos golpes que caen como balas. Pablo Hasél encarcelado 6 anos por non arrodillarse ante o sistema que oprime. Os seus versos jamás serán olvidados na cárcere. Resiste, canto para ti, para que escoites esa melodía que me despertou ese día, para que te levantes e co puño en alto loites, xuntes todes. Rápido, corre, levanta, golpe, sen rendición, nos venceremos nesta rebelión. Rápido, corre, levanta, golpe, sen rendición, nos venceremos nesta rebelión. Seguimos en pé. Ninguén nos para neste monte, que o povo decidirá o tipo de soporte. Somos libres de decidir o noso futuro neste planeta, no que nos tocou vivir. Loita, sigue, non a rendición.